tes o cabalo. É que o necesitamos. Non, xa o deixei no lugar acordado. Pois nós fomos ao punto de recollida e ali non estaba. Entón, se non o tedes vós, telo ti. Sabedes perfectamente que dese tema non se fala. Collín o cabalo, si. Tamén me colliches ti os ouros antes, que ben gañados mos tiña. Bueno, a cousa non pode quedar así. Temos que seguir realizando intercambios. De quen é o turno agora? Meu. Preparados? 3, 2, 1, xa. Bella, colle. Vou bordar un comunicado que me teñen amargado porque non me dan pagado polo que eu aquí teño actuado. Ya a ver se vos suscribides para que me dian pagado e eu deixe de estar tan amargado e escarallado. Ai, Jesús. Ya así é. Vida é dura, mas pixa do cura.